Ola, son Xaínza. Aquí estamos outra vez escavando na historia. Temos que decir que en torno ao sepulcro vaise formando enseguida unha pequena cidade que será a meta das peregrinacións a partir da Idade Media. Os camiños entraban por as portas da cidade. A maioría dos camiños estaban moi frecuentados, pero o que máis era o camiño francés. O camiño francés recollía nos Pirineos a 5 camiños que os peregrinos avanzaban por toda Francia. Ese camiño francés entraba polo que chamamos a Porta do Camiño, que era a porta principal da cidade. O camiño portugués entraba pola Porta Faxeira, onde se atopaba a vivenda do Verdugo. Tamén chamaba a atención por as torres redondas que tiña, porque toda a muralla de Santiago tiña as torres cuadradas. O camiño portugués, que fixo nada menos que a Raíña Santa, doña Isabel de Portugal. Correu todo Portugal, podemos decir. O camiño hoxe en día aínda moi frecuentado. Tiñamos tamén o que se chamaba o camiño inglés. Viña nada menos que dos países alén do mar, por exemplo, dos países nórdicos, de Inglaterra, etc. Viñan por mar, desembarcaban en Ribadeo, a Coruña, e logo andando hasta Compostela. Pero o máis antigo é o camiño da costa, ou camiño primitivo. Este camiño primitivo caracterizábase por a presencia a Catedral de Oviedo. A Catedral de Oviedo, por ser a cidade capital do Reino de León, e ali vivían os reis asturianos, pois ten a Cámara Santa, por exemplo, caracterizábase porque os peregrinos decían: si vas a Santiago e non vas al Salvador, adoras al santo e desprecias al Señor. Entón, o peregrino tiña que parar ali, facer os seus rezos e deixar as súas limosnas.